Sabela ten 35 anos e é administrativa. Hai un ano tivo un ictus mentras estaba a ver a televisión. Ingresaron de urxencias nun hospital e cando ao final acordou, o mundo puxérase do revés. As palabras non lle saían. Sabela, que sempre fora tan faladora, agora non tiña palabras. Escapábanlle, estaba en pánico. Afonso ten 64 anos e está xubilado. Gústalle conducir. Leva toda a vida fedellando con motores. Pero hai 3 meses un coche cruzou de carril, deu unha volta de campá e recibiu un forte golpe na cabeza. Cando acordou estaba na UCI, conectado a un par de máquinas e un respirador. Pero Afonso tivera sorte. Estaba vivo. Afonso e Sabela teñen dano cerebral adquirido, aínda que motivado por causas diferentes. A Sabela ás veces custalle ler. As palabras perden o seu significado. Confunde os nomes ou esquece que o que ten que facer ou deixa cousas atrás. Tivo que empezar desde o principio, pero aos poucos foi recuperando as palabras. Afonso, despois dun mes nunha cadeira de rodas, empezou a camiñar, aínda que con rixidez. Unha parte do seu corpo ten problemas de mobilidade. Aínda que non todas as persoas con dano cerebral adquirido teñen as mesmas secuelas que Sabela e Afonso. Grazas ao apoio das familias, as amigas e amigos e as asociacións de dano cerebral, persoas como Sabela ou Afonso puideron sair adiante, mellorando a súa calidade de vida, traballando a súa autonomía persoal e conseguindo unha maior inclusión na sociedade.